quedan aí. Entón, a ciudadanía é a que me preocupa. Eu creo que hai, decía moi ben Pachi outro día aquí, a vicepresidencia de Política Lingüística de Euskadi, que había como 3 P's, non? Un 3 P's na cuestión lingüística. Un sería a legislación, outro sería a administración, outro sería a ciudadanía. A min tócame estar na parte da ciudadanía e eu síntome ben, e por iso por aí vou a enfocar. A óptica vai ser evidentemente distinta que se fose pois, o secretario xeral de Política Lingüística. Sería totalmente distinta, seguramente. Bueno, pois hai lugares onde a teimuda realidade camiña a anos luz do que os textos legais establecen. Eses lugares están seguramente no galego extremeiro, nas zonas despoboadas, sen perspectivas, onde tamén os dereitos lingüísticos e outros están de modé. Seguimos como no franquismo, non? Lugares onde parece que non chegou a democracia, a pesar da Constitución española e outras leis, que leis hai moitas, válidas para aplicar, pero non se fai. Entón, legalidade e realidade seguen sen armonizar para uns 70.000 falantes aproximadamente no galego extremeiro. Antes se falou de que non hai datos actualizados e non existen. Os últimos datos dos que hai certeza para o galego extremeiro andan polos anos 90, a principios dos anos 90. O papel das administracións na dignidade e democracia lingüística é vital nesta cuestión. Tanto a Xunta de Galicia como o Goberno do Principado de Asturias, a Junta de Castilla e León, a Junta de Extremadura, son e deben contribuir a ese proceso. Pero detectamos, xa decíamos antes, que non íbamos facer simplemente un desideratum. Eso xa o fixemos no 2002, cando empezaba a darse, por exemplo, o galego, a introducirse o galego nas escolas no Bierzo. Ese desideratum xa se fixo. Eu creo que agora o que corresponde é decir, o determinar, o visualizar cales son as cosas que están enquistadas. E sí que hai unha apatía das autoridades que incide directamente no desprestixio e na confusión, e que están moi lonxe da dignificación, necesarias, moi necesarias, para todo o proceso de normalización e, por suposto, para que a ausencia de democracia se corrixa e que haxa equilibrio, armonía entre os cidadáns que falan galego na Galicia administrativa e os que estamos fora na Galicia administrativa, pero falamos galego. E tamén a outros niveis. Eu creo que a democracia ten tamén esas outras partes da cuestión. Eu creo que, dicía antes Subiela, e moi ben, deixoume perfectamente enfocado o asunto, que a cuestión é estar en recuperar en este discurso de consenso, recuperar a democracia. A democracia en todos os ámbitos, que ten que estar pagada, precisamente, ligada aos dereitos tan íntimos como a da lingua que nos dá. O discurso do franquismo ablebiense, patriota, é o discurso que se sigue reproducindo día a día nas escolas do Bierzo, non tanto, pero sí en outros lugares. O Bierzo é o territorio galego extremeiro que máis falantes perde. E isto que me preocupa é especialmente deixar significado como unhas claves para entender, e o fío seguramente do que eu vou a decir hoxe. Así como son datos dos anos 90, datos tirados, sobre todo, que ten publicado Enrique Costas nun caderno da Academia Galega no ano 2011. Recente a publicación, pero os datos son do 92, 94. Bueno, pois, esta perspectiva dos anos 90 agora sería seguramente moito peor ou cambiaría algo bastante, porque o envellecemento, evidentemente, da poboación fai que a ausencia de xente nova que os galegofalantes vayan perdéndose, seguramente no Bierzo, dunha forma clara. Pero é evidente que a tendencia en outros lugares do galego extremeiro é ben distinta, en canto a perspectivas de futuro. O que decíamos antes de que hai dende a administración unha apatía, unha pasividade, unha frialdade, evidentemente ten os seus puntos de luz, non? Un punto de luz foi a televisión galega para o Bierzo,
non? Evidentemente, os rapaces coñecían o galego de primeira man a través, o prestixiaban a través, moitos rapaces o prestixiaban a través do Xabarín Club, non? Logo houve un momento de apagón, durante un tempo, que logo se recuperou, gracias tamén a presión, non? Pero, bueno, sigue isto sendo un desiderato en que realmente haxe un correspondente, por exemplo, da televisión ou da radio galega para todos estes falantes do galego extremeiro. Sería interesante, pero os recortes son os que mandan, parece, non? Ben, dicíamos, as confusas etiquetas sobre o galego no Bierzo, por exemplo, están desterradas, non? As pintadas dos leonesistas en Barxas, en zonas galego-falantes, foron desaparecendo, non? E mesmo a prensa ia recollendo desde os anos 90 que o que se estaba impulsando era o galego, pero era a lingua que se falaba ali, non? Realmente, quen fixo moito porque esa etiqueta da xente que defendía, por exemplo, o dialecto berciano para lá como se fora unha lingua distinta, non? Pois o que fixo moito foi un catalán, Mariano Cubí e Soler, non? Que foi un frenólogo que viaxou por distintos lugares de Galicia e un bo día presentouse en Vilafranca do Bierzo e coñeceu a un militar que ali residía en ese momento. Ese militar era Fernández Morales e como lle gustaba a cuestión da fala popular, invitoulle e insinoulle que debería escribir un libro que serían despois ao redor de 9.000 versos, 8.000 en galego, sobre o dialecto e a forma de falar dali, que el mesmo di que galego oriental, non? No seu prólogo. Por tanto, deixou claro e zanxada toda a polémica sobre que se fala no Bierzo. Non se fala leonés, falase galego no Bierzo occidental, galego oriental, non? Ben, os datos que se balallaban sobre lingua galega ao principio de todas estas reivindicacións que estaban facendo, falaban de 15.000, daquela eran máis, seguramente. Quero chamar a atención sobre a cuestión en todo este conflicto de linguas e de extremos, os problemas que se derivan sobre todo das malas actuacións da administración, non? Vou facer mención do caso de Abeiga de Valcarce, do ano 2000-2001, xusto, comentámoslo esta mañá, xusto un pouco antes de que se ratificase por parte do goberno español pois a Carta Europea das Linguas Minoritarias, non? Bueno, daquela, un concello estaba capitalizando un pouco o descontento de todo o Bierzo occidental, o Bierzo máis rural, galego falante, o Bierzo oeste. A Veiga de Valcarce e a súa alcaldesa estaban dicindo que estábamos olvidadiños. É un caso que debemos analizar con cautela, pero vamos ir vendo que a identidade estaba ligada tamén aos problemas do día a día, problemas económicos e de abandono xeral que había aí, non? Alcaldes que se van sumando a esa iniciativa e que estuden incluso a anexión a Galicia, como salvamento, non? O descontento, a falta de perspectivas, converteuse nunha reivindicación. 11 alcaldes defenderán en Bruselas a galleguización del gallego de oeste, non? É legítimo exixir dereitos para converter en legal o real? Pois, evidentemente, creo que sí, non? La Junta requiere a Vega de Valcarce, que acaba de aprobar un decreto de cooficialidade do galego para recuperar a toponimia local, entre outras cousas. Pero, por que non se respeta a toponimia galega na zona? E se di a Veiga, por exemplo. A quen lle fai dano que sexa cooficial o galego na Veiga? Pois parecía que había resquemores, non? Os dereitos en democracia non deberían ter prezo, pero a Junta de Castilla e León ofreceu axudas casi que de inmediato para frenar o descontento no Bierzo este. Que tipo de axudas? La Junta concede 27 millones por anular a cooficialidade do gallego. Cosa curiosa.
A veiga terá cobertura legal para o galego se daquela o Estado español tivera asignado xa a Carta Europea das Linguas Regionais Minoritarias. Faríase pouco despois, como dixen. No ano 2001, eu creo que a unión dos acontecementos debe ser obvia e evidente, hai a maior xente que non o ve así. No ano 2001, no que a veiga de Valcárcel olvidaba a moción do galego, que se quería aprobar e demais, e que colabora a Xunta de Castilla e León, a Xunta e a Junta sentáronse a negociar. Sentáronse a negociar a introdución do galego nas escolas do Bierzo. Un paradoxo máis, o Colexio da Veiga, aquí están, bueno, perdón, aquí están a foto, ¿no? que queda pues, un pouco fixada aí do Conselleiro de Educación de Castela e León e máis de Galicia naquele momento. Pero hai un paradoxo. A Veiga de Valcárcel, a día de hoxe, ¿no? O colexio non ten ou non imparte clases de galego nas súas aulas, ¿no? O conxunto do galego eu creo que está ameazado. O do galego extremeiro é evidente, ¿no? Supoño que no Bierzo o incendio está declarado abertamente, ¿no? Pero eu creo que a defensa corresponde á ciudadanía, tamén á administración, tamén á legislación, facer esa ofensiva neses tres pés fundamentais, colectivamente. Bercianos, eunaviegos, portelás, valegos e galegos, todos xuntos, deben evitar que a casa rica que comparten se queime. O lume do Bierzo ameaza a todos. Os territorios do galego constitutivo, que se esgallan da Galicia histórica, o Eonavia no século XII, aproximadamente, o Bierzo no proceso longo que comeza no XV e vai rematando cara ao XIX, foi un proceso que foi quedando fora das fronteiras galegas do reino daquela, despois ata o século XIX e a nova configuración provincial e demais. E as Portelas e o Calahor no XIX, ao que se engaden, evidentemente, un territorio que chama Enrique Costa sustitutivo, no? Do Val do Ellas, en Cáceres, que é un reduto das colonizacións do século XIII. O galego do Eonavia, que ten, como vedes, 19 concellos onde, dunha forma ou de outra, se utiliza o galego, pois é o territorio que ten unha desprotección evidente e é víctima de un pouco tamén desa confusión. Esas etiquetas que aí sí que teñen moita forza e vigor. O debate durante todos estes 12 anos xirou en torno á normativa, en como se debía chamar a lingua que se fala ali, entre outras cousas. Por que razón? Bueno, pois, sobre todo, porque, en principio, persoas como a actual presidenta da Academia da Lingua Asturiana, Ana Cano, defendía nos anos 80, aí está en blanco e negro, pois que había unha zona de habla gallega, non? Esta muller cambiou a súa posición a defender, como se ve aí nos gráficos que circulan, pois que hai un gallego asturiano, gallego-asturiano, non se entende moi ben a que se refire ese guión, entre el gallego e el asturiano, unha cousa entre el gallego e o asturiano, unha lingua nova, unha especie que non sona a ese dialecto berciano que algúns querían erguer como bandeira no Bierzo. Bueno, este é un dos problemas máis perniciosos que ten agora mesmo e que sigue aí enquistado o galego do Eonavia, ao que se engade, evidentemente, a perda de falantes e, por suposto, a falta de un pequeno apoio, ainda que sexa tímido como no Bierzo, pois de introducción nas escolas. Os compañeiros de Abertal, da Mesa pola Defensa do Galego en Asturias, da lingua, da fala en Asturias, falan de un proceso de aculturización, impulsado na Academia da Lingua, o Principado, que néganse sistematicamente a recoñecer
pois que ali exista galego, non? Como tal. Como vedes, é un problema porque, evidentemente, a cuestión normativa implica cal é o referente para a normativa que impulsou a MDG no seu día, que reformulou logo a Bertal, que se defende desde intelectuais, escritores da zona, tamén, evidentemente, académicos galegos, con un referente que é o galego, respetando as características, as particularidades eonaviegas, non? Cousa que na normativa que defende el gallego asturiano, o guión asturiano, sin guión, que ás veces aparece sin guión, ou a fala, ou esa lingua que se quere dicir, pois unha normativa na que a referencia é precisamente as zonas do Eonavia máis asturianizadas, se introducen grafías que non teñen nada que ver co galego, como o Y, outras cuestións, non? Por tanto, son problemáticas. Esa problemática que está enquistada, esta é unha das situacións enquistadas. Onte, cando falou aquí desde Asturias, pois un relatorio interesante, falaba e apelaba ao consenso, que era posible. Bueno, pois eu creo que as autoridades deberían intentalo, evidentemente, porque é necesario sair deste impasse, desta situación actual. De todos os xeitos, o galego do Eonavia ten unha cantidad de falantes considerable, esos son os datos do 90, volvo a repetir, pero ten unha fortaleza que non ten o galego do Bierzo, non? Tiña daquela, no 90, unha fortaleza considerable, non? Tamén a literatura que se nera e demais é considerable, non? Aí hai un escrito de Carlos, o compañeiro académico, sobre toponimia e algúns que están aínda en período de preparación, non? O galego de Extremadura sofre unhas circunstancias semellantes á da asturiana de non recoñecemento por parte da administración recoñeceuse como a fala como de ben de interese autonómico, pero máis nada, non? Hai un libro moi recente, eu non vou entrar en prácticamente en nada, para caracterizar o galego dali, de Extremadura, para ver a súa proximidade á lingua galega, que é menor no caso do portugués, non? Ou o leonés, como se defenden, que hai defensores desta situación, e, por tanto, esa polémica tamén está aí, non? Bueno, falan unhas 5.000 persoas, está plenamente vixente o galego, está vivo, o paso internacional ali poderoso. O problema que teñen para unificar, que hai tres versións do que é o galego, ese término acuñado por Enrique Costas nese último traballo que acaba de publicar, hai moi pouco, moi aconsellable para ler e ver, porque hai algunhas cosas tamén interesantes, por exemplo, a importancia que ten para todo o galego extremeiro, pero especialmente para o galego o que sería a aplicación, a aplicación da Carta Europea das Linguas Regionais Minoritarias. Bueno, pois, falan claramente da posibilidade de elaborar unha norma con unha referencia ao valego, ou ao valverdeiro, perdón, que os 3.000 habitantes que ten galegofalantes dese concello, de Valverde e do Fresno, do Freixo. Ben, é un caso moi curioso, a quen lle interese, remito a este traballo. Pouco máis quixera eu dicir deste territorio hoxe. O galego das Portelas, Calabor de Zamora, comparte co galego do Bierzo pois a tímida, escasa aportación dunha introdución do galego nas escolas, un colexio público, en Tuela vivei, incorporouse ao programa de promoción do galego nas escolas no 2007, 2008. Bueno,
Felipe Luvián, que é o alcalde de Luvián, precisamente, compañeiro, como xa dixemos antes, na academia e demais, un dos impulsores de todas as actividades que están a facer ali a prol do galego e de mantemento do galego nas Portelas e Calabor, non? Hai graves problemas para traspasar ese proxecto de ensino a secundaria, que debería ir a un instituto, por exemplo, de Pobra de Sanabia, o Seabra, e hai un problema porque tal dispersa tan poucos os alumnos que sería realmente complexo, non? De todos os xeitos, eu creo que habría que apostalo, non? Nunca se solicitou de unha forma formal, me decía Felipe hai pouco, porque é complexo esa cuestión, aínda que sí que houbo polémica no propio Instituto de Seabra, da Póvoa, de Seabra, que rexeitaron un intento que houbo nos anos tamén 2008, por aí. Bueno, un concello con pouquiños habitantes, como vedes, dos que a maior parte, evidentemente, falan galego. Hai que destacar que hai un concello no medio que no século XX, a principios do século XX, pola microtoponimia e outras cosas, houbo falantes, pero evidentemente perderonse e que hoxe non hai falantes do galego. É un territorio que perdemos para o galego extremeiro, que se perdeu para o galego. É importante dicir que esta é a cuestión que nos toca máis de cerca logo ao Bierzo, ou seja, o proceso que se pode dar no Bierzo dentro de nada, non? Que haxa lugares onde se falaba galego hai 20 anos e que dentro de 10 anos non haxa falantes. Non estou facendo victimismo, estou dicindo simplemente unha realidade, realidades como a puños. Cal é o futuro do galego no Bierzo? Normalización ou desaparición? Esa é a clave. E a responsabilidade, evidentemente, está neses tres P's que dicíamos antes. A legislación, por unha banda, que parece existir unha certa cobertura legal para poder avanzar, a apatía ou a frialdade que é distinta de Galicia e de Castela e León, que son as dúas comunidades implicadas nesta cuestión, e, por suposto, a cidadanía. A cidadanía, e aí falo en xeral, falo de cidadáns galegos, cidadáns do que é todo o territorio ou territorios galego-falantes. Hai 12 anos que se implantou o programa de promoción do galego e un bon momento para facer este análise. Unha das cousas que máis agradezo precisamente a invitación que se me fixo é precisamente esta, poder abordar esta cuestión hoxe aquí. O incumprimento da Carta Europea das Linguas é lesivo para o galego extremeiro especialmente. A súa aplicación melloraría, como xa temos dito, especialmente a situación das linguas e os dereitos destes cidadáns. Por lo tanto, é unha cuestión clave que espero poder transmitir próximamente para que se chegue a ese informe que se está a elaborar nestes días, ou se vai a elaborar nestes días. Téñome que deter na segunda cuestión, que é precisamente a cuestión do ensino do galego no Bierzo, porque é o único que se fixo ata o de agora con respecto á política de normalización. Cando digo único, non quero ser abusivo, houve algunhas outras cousiñas que se están facendo por parte da cidadanía, algúns apoios puntuais que a propia Dirección Xeral de Política Lingüística ou Secretaría Xeral de Política Lingüística foi facendo, pero o que ten unha práctica continua, o que se visualiza, ademais, é precisamente esta cuestión. Hai que dicir tamén que hai un antes e un despois do 2002. Por qué? Porque houve un par de institucións, especialmente a Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega, que a partir dese momento, antes tamén fixeron, por exemplo, a Mesa pola Normalización Lingüística de Galicia e outros colectivos, se achegaron ao Bierzo, se preocuparon por facer visible
a problemática do galego extremeiro. A Real Academia, en concreto, no ano 2002, celebrou oficialmente cun plenario en Villafranca a figura de Sarmiento no Día das Letras Galegas. O Consello da Cultura acompañou cunha exposición que tamén está ali, sobre Sarmiento, os acordos coa Junta de Castilla e León que decíamos antes tamén chegaron nese momento. Todo foi nese ano. Por suposto, o Consello da Cultura Galega tivo a ben invitarnos daquela a expoñer a problemática do galego extremeiro. Foi, por tanto, un momento que marcou para o galego extremeiro un antes e un despois, porque tamén marcou a nivel de prestixio, que todas estas institucións galegas apareceran no Bierzo con un claro contido de prestixio, de dignificación, de recoñecemento, incluso polo que estamos a facer moitas asociacións, colectivos e demais, bueno, pues significou un antes e un despois para a mentalidade dos bercianos, que empezaron a ver como que unha parte da identidade berciana se fraguaba, se especificaba con unha lingua que era a galega, que é a galega. Daquela, o discurso ia por outro lado. O Instituto de Estudos Bercianos, por exemplo, non falaba desta cuestión. Foi rectificando a postura e agora, pois, prácticamente ninguén anda a decir que o galego non é parte sustancial da esencia berciana, non? É histórica. A finais dos anos 80, mestres, pais e asociacións reivindicaban a introdución do galego nas escolas. Houve unha proposta en concreto en Vilafranca do Bierzo de un grupo de mestres concienciados que dicían vamos a ter que dar unha extraescolar porque os rapaces quedan mudos nas clases, nas aulas. Temos que darlles dignidade a esta cuestión. Entón, aquel intento foi decapitado rigurosamente por a Dirección Provincial de León, nos anos 80. Se seguiu reivindicando, fixemos actividades, levábamos o galego a través das gaitas, da Festa do Maio, as escolas, actividades que os docentes recibían evidentemente con moito entusiasmo, pero foi, como xa vistes, no ano 2001-2002, no que empezou ese proceso de instalación, de introducción do galego. Ese proceso, para que non o coñeza, é a introducción dunha hora a semana de galego en plástica, sobre todo en plástica en primaria, tamén en ciencias sociais nos cursos máis altos. Para nada é unha cuestión lingüística, simplemente seguir o programa que corresponda de plástica ou de ciencias sociais. As ciencias sociais aínda cabe a posibilidade de introducir o léxico de algún xeito, na plástica é máis complicado. No curso 2007-2008 consíguese introducir por vez primeira nesas revisións que hai periódicamente do programa unha optativa que é a lingua e cultura galega para cuarto da ESO, coa posibilidade de proseguir en cursos de bacharelato. O que daba acceso, aí se agilizou bastante ben por parte de política lingüística desde Galicia, a consecución do CELGA 2 e do CELGA 3 para estes rapaces e rapazas. Empeza a verse como unha oportunidade. Campañas oficiais, institucionais, non houbo nunca. Aí está unha das claves tamén, ao mellor, do éxito. A tímida introdución do galego nos centros escolares do Bierzo correspondeuse un éxito rotundo en progresión, non digamos astronómica, pero bueno, foi crescendo hasta o 2009, 2010 dunha forma progresiva. Sorprendeu as administracións claramente, descolocounas, sobre todo a de Castela e León, pero tamén a de Galicia, por aquelo de que estábamos creando unha política de pouca dimensionar o problema escasamente. Contrasta, evidentemente, con esa disponibilidade a solucionar problemas que se van dando, claro, ao medrar tanto esta cuestión na xestión diaria do programa, en constante aumento, como decíamos. Ninguna campaña de difusión oficial. Bueno, hai unhas palabras recentes, moi recentes, de 2013, de Valentín, que está aquí, secretario de Política Lingüística, ante unha comparecencia no Parlamento galego, que di, existen desaxustes que non son novos,
certos atrancos que se dan cada principio de curso, digamos, tradicionalmente. E isto que estaba pasando, que os desaxustes, os atrancos son constantes no proceso. O Estatuto de Castela e León, a Lei da Comarca do Bierzo, mencionan a protección do Bierzo, hai, por tanto, a nivel legal, unha certa cobertura, está a Carta Europea das Linguas das unidades militarias, pero a falta de agilidade, cando non a frialdade das administracións responsables, que andan a remolque sempre das reivindicacións dos docentes, dos colectivos, dos propios cidadáns, impide ser realmente optimistas. Está enquistada a situación, leva enquistada bastante. O defensor do pobo respondeu a protestas que houbo ao principio do proceso, que reclamaban esa divulgación dunha campaña para que chegase a máis xente, ás familias bercianas, pero o éxito segue sendo a través de obstáculos permanentes. O denunciaban o colectivo de mestres de galego, de profesores de galego do Bierzo no 2011. Falta de difusión do programa, directivas que se opoñen a dar a introducir o galego na veiga de Valcarza, o decíamos antes, ou en Ponferrada, mesmo no Instituto Gil y Carrasco. Trabas que logo se transmiten ao proceso de matrícula. Se non se pode facer unha forma, faise de outra. Ao proceso de matrícula e de matriculación que tamén se evidencia cando vese que hai cursos de primeiro da ESO que non teñen ningún matriculado. Cousa rara. Había non sei cantos en sexto de primaria, de repente, cando cambian de etapa, cando chegan ao instituto, non hai ningún matriculado. Bueno, sabemos que hai presións, algunhas son máis públicas, outras menos, e as presións normalmente son de parte da directiva, de xente que non é, ou que non ten máis que presuicios por esta cuestión. O éxito lévanos a máis de 1000 familias, xa no ano 2009, 1000 familias implicadas nese proceso. Aí vedes a gráfica que fixeron os compañeros de Sarmenta, unha publicación recente, e, bueno, a fonte son os datos propios que da Junta de Castilla e León. Un esforzo permanente dos docentes que hai que tamén significar. En primaria detectamos un certo estancamento nos últimos cursos, ao que sumouse, como decíamos antes, o Vivei Tudela de Zamora, de Lubián. Ese estancamento se produce nos últimos anos, creemos que, entre outras cosas, por esa dinámica de falta de difusión do que é realmente o programa. En secundaria vese que é distinta a tendencia. Os datos que estuvimos contestando estes días, quería ter unha gráfica a día de hoxe este curso, pero en primaria aínda é máis complicada. Non sei se Valentín despois se os ten datos deste curso os pode aportar. Eu sei que en secundaria xa estamos máis cerca dos 200, o sea, seguimos en aumento. Esa tendencia, unha lixeira tendencia a aumentar. Hai máis rapaces en bacharelato, máis rapaces que o ano pasado, o sea que o pouco que se está a facer de promoción por parte de colectivos, xa comentarei agora a promoción que se fixo tamén o ano pasado, pois tirou adiante. Xa estou na recta final. Teño que facer un comentario moi rápido ao que pasou o ano pasado, que foi realmente surrealista. 4 meses para solucionar un problema que se solucionaba en cuestión de 2 días. Aquí, responsables, a administración, porque o que eran os docentes, a cidadanía, estivo ao pé do cañón rapidamente, asilizando, transmitindo, intentando solucionarlo canto antes. A primeira semana do curso 2013 suprímese no IES de Cacabelos o galego en segundo bacharelato. A protesta da AMPA e do claustro profesores fai cambiar o lugar de prohibición e pasa o 24 de setembro o problema directamente ao Instituto de Europa, en Ponferrada, onde se suprimirá o galego no bacharelato e a súa profesora ten que ir a impartir horas a Cacabelos. Notas de prensa, de sindicatos, colectivos e do correspondente, que son eu, familias e docentes realizan alegacións tamén ante a inspectora da coordinadora do programa da Dirección Provincial de León. Todo isto moi negativo para o programa, moi negativo para o prestixio, a dignidade do programa. O 9 de outubro, xa pasou un mes, o último día de aulas de galego no bacharelato de IES Europa,
xa había o anuncio, xa se fixera a finais de setembro, pero tardouse en consumar ese anuncio varias semanas. Finais de outubro restitúese a profesora do IES de Ponferrada con horario completo, pero non se pode dar clase de galego aos de bacharelato, poucos alumnos. Para o de Cacabelos, contrátase a unha profesora nova por horas. Hai unha pregunta no Parlamento de Valladolid que instiga o propio PSOE, me parece que foi. O 7 de novembro hai unha reunión da Comisión de Seguimento, por fin, do protocolo entre a Junta e a Xunta. A Comisión de Seguimento, que debería facer unha xuntanza, eu creo que a principios ou a finais, incluso, do curso, coas previsións de matrícula, etc., para evitar non ser áxiles, cando hai que prestixiar o programa, cando é vital prestixiar o programa, bueno, pois faise o 7 de novembro e comunícase que non pasa absolutamente nada. A política de que todo aí ben, vamos a prestixiar o programa, é correcto o desenvolvemento do protocolo de colaboración. Bueno, o 28 de novembro, Valentín fixo unha comparecencia no Parlamento do secretario xeral de Política Lingüística que consensúa, hai que facer, evidentemente, aplaudir ese consenso que logrou a reclamación unánime do Parlamento, dos grupos da Cámara, para que se solucionase o tema. A solución chegou non o 28 de novembro, nin o 1 de decembro, chegou o mes de xaneiro, despois das vacacións de Nadal. Reanúdanse as aulas de galego no bacharelato do IES Europa. Bueno, o programa de promoción do galego está sentado? Eu creo que a estas alturas debemos decir que non, que está sufrindo constantemente problemas que van incluso a súa liña de flotación. Normalización ou desaparición, este é o debate. Datos que nos preocupan, e acabo xa, agora sí, o baixo número de matrículas, que xa decíamos antes na secundaria, a falta de aplicación do que é o programa de promoción ao completo, intentar introducir ratios, cando nunca se fixeron, e o programa necesita, evidentemente, unha reflexión, unha posta ao día. Hai centros no que o 50% do centro en secundaria, por exemplo, Villafranca, estaba matriculado, hoxe non é así. É certo que influe a natalidade e outras cousas, pero tamén, sobre todo, influe esa promoción que se fai do programa que, como vedes, co que pasou no último ano, é penoso. Xa estou na reta final. Cal é a solución que vemos nós? Evidentemente, a armonizar, planificar lingüísticamente, o que se decía aquí no 2002, válido perfectamente, para todo o territorio extremeiro, para o Bierzo, especialmente importante e urxente por aquilo da perda de falantes, que non é unha cousa baladí. Compre buscar un encontro. Nos buscamos un encontro entre legislación, administración e ciudadanía e reclamamos, evidentemente, que política lingüística nos fixese ese seguimento. Acolleu perfectamente esta cuestión, todo hai que decilo, e moi ben. Serven de encontro estas jornadas Martín Sarmiento para apoiar e promocionar o galego, para decir, vamos a seguir, para que Castela e León tamén se pronuncie públicamente e diga que aquí non vai a ir para atrás a cuestión, e que o programa de promoción se converta realmente en un programa de promoción, que é o que é, non? Esa promoción no galego nas escolas se celebraba na dúcia de anos que se levaba impartindo, ese foi un pouco o leitmotiv de todas esas xornadas, e tamén, evidentemente, consensuar melloras. Ese consenso foi moi tenso e, evidentemente, non se plasmou aínda. De feito, este principio do curso non hai problemas, parece que non hai graves problemas, pero sí que podemos detectar que se están perdendo horas, siguen perdendo horas de galego en algún centro. Se estamos xerando propostas para a normalización lingüística no Bierzo, planificación. A necesidade da planificación é evidente, empezar, evidentemente, por mellorar e revisar o programa de promoción nas escolas. As xornadas tamén tiveron unha segunda sesión na que aquí a Real Academia Galega, Enrique Monteagudo, que está aquí presente, tamén estivo ali no Bierzo, xunto co seu presidente, para ter unha reunión con alcaldes, colectivos, de cara a facer posible unha planificación, un proceso de planificación no Bierzo, un debate que
que consensúe para o Bierzo, para os galegos, evidentemente tamén, un proceso para o galego extremeiro no seu conxunto. Ese debate está en marcha, se vai a dar, vai haber unha previa no mes de novembro e despois calculamos que a altura do mes de marzo poder facer xa un debate máis serio e poñer en marcha esta cuestión. Claro, aquí temos que contar con que a Administración nos siga evidentemente os pasos, como parece que hai boa vontade, para facer posible esta cuestión. Un pouco os elementos estaban aí xa antes citados, non me vou repetir. Sigo dicindo que hai centros, por exemplo, vedes aquí na Veiga, de Valcarce, zona galegofalante, que non hai, no seu colexio, non hai galego, hai que meter o galego ali, sino de unha forma ou de outra. Evidentemente, son cosas que hai que mellorar no programa. Logo, hai que intentar aplicar todo o que a cobertura legal da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias nos dá, non? Hai moitísimas cosas que comentar, eu non quero abondar máis. Hai que unir a lingua ao todo o proceso de dignificación e recuperación cultural en valores da zona do Bierzo Oeste, que se están traballando, por outra parte, por parte das alcaldías e demais, e hai que, evidentemente, facer esa conexión á cuestión lingüística. Creo que é unha cuestión que, ademais, se pode aplicar a todo o galego extremeiro, non solamente ao do Bierzo, ao do Eunavia, coa súa problemática particular, a do galego de Extremadura tamén, evidentemente. E nada máis, grazas por escoitarme e pola pequena xenerosidade nos minutos. Graciñas, Héctor, pola intervención. Estamos agora xa 20 minutos fora de tempo. Non sei iso, se hai algo que sexa urxente e breve, podémolo comentar. Non sei se Valentín ten estatus na día de hoxe do Bierzo. Como está a matrícula? En primaria, digo. Sí. En secundaria andan sobre 190, me parece, rapaces, creo. Hai un incremento de alumnos en bacharelato que é moi interesante, porque, a ver, unha das partes, Héctor, a mellor non o dixo polo tempo que ten, pero un dos problemas que ten o programa é a continuidade do programa de primaria e secundaria, non? En parte pola dispersión da poboación concentrada en grandes centros nas vilas grandes, nomeadamente en Ponferrada, e, por outro lado, polo funcionamento dos propios centros de secundaria en Ponferrada, onde se, bueno, hai, para explicarlo así un grosso modo, un pouco rápido, os centros de secundaria en Ponferrada case non hai centros concertados. Entón, os de concertado basculan todos na pública, o que fai que se dilúan, digamos, os alumnos do programa de galego en grupos moito máis amplos, non? E iso está facendo sendo unha mala pasada para eses alumnos e alumnas de galego. É un dos problemas que hai que, estruturais, digamos, que hai que resolver. A boa noticia deste ano é que por un procedimento piloto de concentración deses rapaces, dándolle preferencia en algúns centros, no IES Europa, en algúns que sabemos que son máis céntricos, pois están facendo incrementar o número de rapaces na ESO e no bacharelato. Iso xa é unha noticia boa por sí. Datos cuantitativos non temos aínda, porque a matrícula non estivo pechada, quero recordar, até este martes pasado, o luns aínda estaban matriculando rapaces, e claro, aí teñe que pasar a Delegación de Educación de León a Valladolid, porque de Valladolid é onde nos chegan a nós. Hai que dicir tamén que nós non podemos actuar directamente sobre os centros educativos do Bierzo, esta é unha perspectiva que non hai que perder, nin de Sanabria, porque non son centros da nosa competencia. Os propios profes de galego que hai ali non son funcionarios da Xunta de Galicia, son funcionarios da Xunta de Castilla e León. Todo isto fai que tamén, o que ti aludes ás veces, de que é certo que a administración históricamente sempre funciona lenta, pero aquí máis aínda, por qué? Porque exixe a interactuación de dúas administracións. A Xunta de Galicia, que digamos que pon o soporte didáctico, metodolóxico, de actividades, digamos, das excursións que fan aquí os nenos ou cando non facemos actividades ali, pero todo o soporte administrativo, todo o soporte estrutural depende da Xunta de Castilla e León.
que ten a súa central en Valladolid e, por lo tanto, a nosa relación sempre ten que ser con Valladolid, de Valladolid a León e de León a Bierzo. E iso tamén hai que terlo en conta a hora de explicar calquera actividade de dinamización, calquera actividade que teña consecuencias no Bierzo, hai que explicar tamén a relación que temos. Pois en tempo para máis xa temos que dar paso á próxima sesión, á proxección de fronteiras. Graciñas, Héctor, por esta explicación da situación.